Bos días, vamos coas noticias doce, vale? Nada, vamos a ir sacos titulares, non teño moito máis que comentar, vale? Vamos a desarrollar, única que temos pendente, pois desarrollar esa iniciativa, vale? De desarrollar esa proposta, pois que plantexa unha serie de probas, vale? Para poder acceder a cargos de representación pública, porque obviamente isto, pois dana moi seriamente a moitas persoas e sobre todo a democracia, vale? Despois tiña outra máis tamén, vale? Pero non me acordo moi ben cal era, seguramente saia outra vez nunha reflexión ou así. Eso, vale. Vale, e despois, como especial po domingo, como non temos nada así preparado de momento, que se xa pois tan grave como a vivenda, que xa deixamos ben tocada, xa tocamos ben o que había que tocar, podemos tocar o da ensinanza pública, vale? Está sendo un tema recurrente esta semana. Podemos buscar información sobre o estado da ensinanza pública e todo isto, pero como sabemos, todo o que sexa público necesita máis inversión da que en realidade ten, vale? Porque hai unha serie de políticas que se están levando a cabo que o que fan é ter en conta pois eses datos, vale? Esa ensinanza tamén privada, vale? O que hai que facer pois é invertir moito máis na pública, porque eso é o que vai facer pois que a clase obreira, vale? Os fillos da clase obreira teñan dereito a unha ensinanza digna, vale? Pública e con vos recursos. E nada, nos vamos a apoiar pois en moitos atopei o perfil da rapaza que outro día contestaba o político de Argentina en plena televisión e tal en directo, e vamos a apoiarnos pois moito no que ela di, vale, para reivindicar pois ese tipo de políticas. Miraremos pois por suposto tamén a situación en Argentina por parte das súas palabras, do seu partido tamén, do que representa, vale, pero ser anticapitalista comunista, vale, pois obviamente xa sabemos pois que vamos a topar moitas coincidencias a hora de atopar tal, vale? Por lo tanto, pois queda pendente eso, para o domingo facer un especial relacionado pois coa educación, vale? Da importancia da educación, en que repercute, e precisamente por eso pois é tan importante remarcar, vale? Remarcar e potenciar a ensinanza pública. Moitas veces a ensinanza pública, pois a pesar de que é unha das mellores cousas que temos, vale? Unha das mellores cousas que é algo pois que fomentou moitísimo tamén a República, vale? A antigua República antes de que fora o golpe de estado que deu Franco, pois obviamente foi algo no que apoiarse, vale? É a maneira que temos pois de instruir, de educar, de que a maior parte da xente pois a tempranas edades, que o que teñen que facerse pois é empezar a educarse, vale? Moitas veces pois dada a cultura ou a violencia cultural que temos neste país, tendemos a enfocar isto como se fora algo, ou a educación, este tipo de contidos que se dan nas escolas, pois os nenos están acostumbrados, ou os rapaces están acostumados, pois a miralo como algo que non é divertido, algo que tal, vale? Despois, a medida que nos vamos facendo maiores, a adquisición, o saber, a adquisición de coñecementos, o ir sabendo, ou adquirir unha serie de capacidades, vale? Gracias a eses coñecementos, pois obviamente é un atractivo moi grande e gustanos, vale? Incluso facelo voluntariamente, intentar estar constantemente adquirindo unha serie de coñecementos, vale? Obviamente que saber de que fontes se extraen, e precisamente por eso a educación pública ten que reforzarse moito, vale? Porque ten que ser pois ese centro no que adquirir pois todos eses coñecementos veraces dunha fonte fiable, vale? Na que poder basar pois todos esos coñecementos en que sexan pois e tal. A outra proposta que queremos facer é precisamente que a partir da ESO, seguramente dende terceiro ou dende cuarto, empezar a impartir, vale? Vou estudalo ben, pero xa empezar a impartir pois unha outra asignatura que empece xa a tocar o tema da política, vale? A estudar a política
cómo funciona cada ministerio, cómo se goberna cada ministerio, cómo funciona a política, para que vale estudar os distintos partidos políticos, as distintas ideoloxías, vale? Eu aquí vou discrepar moito, moita xente pois seguramente defenda que a dereita, o bipartidismo ten que estudarse como tal, ten que estudarse como pasado, como cousa, pois, na miña opinión, que non hai que repetir, pero obviamente non debería estudarse como lexítima, vale? Pero si poñer, pois obviamente de frente, estudar o que ven sendo poñer no rapaz pois uns coñecementos mínimos, vale? Se nos fixamos a eso, é unha educación secundaria obligatoria, vale? Todos os rapaces están obligados a cursar eses cursos para adquirir esa serie de coñecementos, vale? Se trata pois de que a maioría da poboación ou toda a poboación, vale, que pase por eses cursos ou que chegue a maioría de idade, vale, teña uns coñecementos mínimos, vale? Uns coñecementos mínimos. Precisamente o que chama, vale, o que chama a atención de todo isto é mirar como non existe unha asignatura que nos forme en política, que nos forme en datos, vale? Basándonos en datos económicos, basándonos en intencións, basándonos en propaganda non, pero en planning político, vale? O que quere facer cada partido, que quere impoñer, en que se basa cada ideoloxía, pois darnos conta de que non hai ningunha asignatura, vale? Nós temos unha das obrigas máis grandes como cidadáns, que é a de exercer un voto, pero non temos absolutamente ningunha asignatura que nos forme, que nos eduque en saber comprender como funciona esta política, vale? Pero despois todo o mundo sabe, todo o mundo entende, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, un dos maiores problemas que temos neste país é precisamente que a adquisición destes coñecementos nunca ven de espazos, vale? Profesionais, de espazos preparados para recibir esta formación basándonos pois en datos veraces, vale? En información veraz. Moitas delas pois utilízanse esta difamación de mentiras, vale? Precisamente para esparcir bulos e tal. O que hai que facer é pois obviamente poñer unha asignatura política na que nos digan pois a verdade de todo, vale? Na que, bueno, pois está imputado, pero non quere dicir que tal. Non había probas, non quedaron imputados, vale? Obviamente, pois non deixar que todo este ruido político, vale? Para manchar a imaxe dos partidos e intentar facer campaña fora das urnas, pois nos faga, vale? Uns coñecementos mínimos, pois como mirábamos que tiña a rapaza que collen na manifestación e que lle dá un repaso total o tipo no plató de televisión, vale? É un vídeo para ter aí e poñerlo de vez en cando precisamente para recordarnos que tal. É unha clara demostración de que ten unha serie de coñecementos que o que nos dicimos, vale? A intelixencia pois anula esa violencia epistémica, esa violencia cultural que intenta esparcir o político aí, que é precisamente pois esa adquisición de coñecementos, esa intelixencia, vale, que ten ela, precisamente tamén esa seguindo mirando un pouco que suele publicar, daste conta de que tamén ten unha pasión por adquirir coñecementos, polo tanto ten unha, gústalle aprender, vale? E isto fai pois que claro, se lle plante delante calqueira que intente vender pois o que está facendo como lexítimo e obviamente salte e teña os coñecementos suficientes para poder calarlle a boca a alguén que está mintindo, vale? Alguén que está mintindo, que o fai precisamente por cartos, intenta desmerecer alguén como quen que non estudia, pero foi a dar con unha persoa pois que obviamente está educada, vale? Se nós esa cantidade mínima de ese mínimo coñecemento, vale? Que ten mínimo coñecemento non, porque ten moito coñecemento, pero se eso poñemos como norma na gran parte da sociedade, non vai haber forma de que esta xente engane a poboación, vale? Por lo tanto, creamos unha inteligencia colectiva, non unha inteligencia individual. Inteligencia individual pode ser, pero o problema
das persoas que teñen unha serie de inteligencia individual, vale, que son capaces de mirar as cousas, certas cousas, plantesalas de maneiras distintas, propoñer, bueno, mirar as cousas distintas, vale, mirar as cousas como en realidade son, etcétera, etcétera. O problema de eso é ter que convivir con xente que en realidade non é capaz de ver esa solución, vale, non quere entendelo, non ten a suficiente capacidade intelectual para entender que recoñecer que estás equivocado non é un síntoma de inferioridade, simplemente é unha posibilidade máis pois de aprender algo, vale, de formarnos. Estamos equivocados agora, no momento no que nos corrixen e nos din como son as cousas, pois obviamente aí xa temos o coñecemento que hai que ter, vale? Eso, que estemos equivocados en algo non quere dicir que estemos equivocados en todo, vale? Alguén pode ter unha información pois que non sexa de todo tal, pero que obviamente sexa así, vale? O sea, que non sexa de todo veraz, que poda haber algún erro nesa información, pero que despois o conxunto desa información, que isto é un dato ou que sexa, pois pode ser tal, vale? Que pasa? Pois que tendemos a mirar como que se alguén te corrixe, se alguén di que estás equivocado, se alguén tal, pois tendemos a mirar como que esta persoa non ten razón, non sabe o que di, etcétera, etcétera, vale? Non é así. Aprender, sinceramente, recoñecer que estás equivocado demostra un nivel de tal, vale? E despois, pois, intentar ter que convivir con esta xente que pensa, que ten na cabeza, vale? O que eles queren, pois é precisamente, o sea, o que eles queren é precisamente o que pasa. Se preocuparse en buscar información, sen ter unha fonte oficial donde buscar esa información, vale? Basándose, pois, en cousas que non teñen explicación, en cousas que non teñen demostración matemática, en cousas que non teñen demostración que se poida fundamentar, que se poida documentar, que teña fontes fiables, non é así, vale? Todo o contrario, o sea, simplemente basan pois esta maneira de vivir, por exemplo, como dicía, o da política esta, que paraban na calle e ela explicaba a muller ou o rapaz, vale? No, pero que eu non fago eso, que eu plantexo e dice, sí, pero que hai moitas máis formas de vivir, claro, pero que a forma que ti estás plantexando de vivir é os que máis teñen, que van ter máis, a ti que eres unha xubilada, vas a pasar as putas, vale? Porque obviamente esta xente non vai a mirar pois a túa os teus, o sea, o que ti miras, vale? O sea, non van a mirar por os teus propios beneficios, e senón que é máis ou menos todo o contrario, vale? E pensan, pois simplemente por defender e non recoñecer diante de nadie que estaban equivocadas en referente a unha persoa, porque obviamente se tragaron bulos e foron con elo pa diante, vale? Crearon pois toda unha trama de insultos, toda unha trama de odio, precisamente por deixarse manipular, que eso non vai a ver quen o refute, vale? E non hai forma pois de intentar cambiar de opinión a esta xente, vale? A xente que ten uns coñecementos mínimos ten que convivir con esta gran maioría, porque esta xente é gran maioría, vale? Esta xente, por iso a cantidade non é calidade, vale? Pois que moitas persoas moitas veces te din, tanta xente non pode estar equivocada, sí pode estar equivocada, vale? Podemos miralo pois nos resultados, por exemplo, dunhas eleccións, por exemplo, na de Castilla e León, na de Aragón, na de Extremadura, vale? Por exemplo, nas de Galicia, nas anteriores. Tanta xente si pode estar equivocada, vale? Por lo tanto, o que hai que plantexarse é precisamente esa pregunta, vale? Esa pregunta que nos vai facer, pois, é unha pregunta autocrítica, é un traballo de autocrítica moi grande, vale? É un traballo pois que todos temos que facer en algún momento, e cada vez que damos con unha solución, cada vez que damos con algo que nos pode ter sentido, vale? Con algo que tal, é preguntarnos a nos mesmos se podemos estar equivocados, vale? No momento no que ti vas, vale, con algo sen plantexarte que podes estar equivocado, vale? O que estás facendo é ir así, porque obviamente como aos burros, vale? E ir así, porque obviamente non estás dando a opción de que podes estar equivocado. Ti pensas pois que podes ter toda a razón do mundo, que ti todo o que dis é verdade, pero despois obviamente as cousas non son como a ti dis ou como a ti pensas, vale? O gran problema entonces, bueno, pois que sí que hai unha minoría, vale? Unha minoría pois que teñen ese coñecemento individual, pero un coñecemento individual necesita, vale, dun colectivo para poder transformarse. Eso ven sendo, pois,
o que estamos a facer ahora, vale? Como é imposible, non é imposible transformar unha inteligencia colectiva ou crear unha inteligencia colectiva que transforme a política, as institucións en unha representación desa inteligencia colectiva, vale? O que tendemos a facer é precisamente o contrario, basar pois que o que pasa coa política, vale? O que está pasando coa política, que é precisamente pois elixir un líder, vale? Que si teña eses coñecementos individuais. O problema de todo isto que o que hai que facer é convertir precisamente transformar ese coñecemento individual nunha inteligencia colectiva, vale? Esa inteligencia individual nunha inteligencia colectiva. Ese é precisamente o papel do líder, vale? Un líder elíxeno, vale? O proclaman líder precisamente para eso, vale? Para que de esa inteligencia individual que este líder ten transforme en inteligencia colectiva todo eso, vale? Nos, por exemplo, elegimos a alguén de político, pois a súa principal función, vale? É precisamente que toda a sociedade, eses coñecementos que ten este político se transforme toda esta sociedade en inteligencia colectiva, vale? Obviamente a inteligencia colectiva, porque a dereita tende a quedarse con todos os marcos, vale? Todos os tal, a base de impoñer, pois, toda esta de impoñelo mediante a violencia, mediante a ignorancia colectiva, pois tenta quedarse con estos marcos, vale? Precisamente por eso, pois unha guía para saber identificar cales son as persoas ou as ideas que temos que recoñecer é precisamente mirar se entran dentro da ideoloxía, vale? Precisamente por eso redefinimos ese tipo de términos, vale? Tanto neste canal de divulgación filosófica como no meu libro redefinimos términos por completo que o que deixan é totalmente obsoletos os métodos do pasado, vale? Para poder fiarnos de todo isto. Por lo tanto, creamos un camiño novo, creamos un camiño a seguir no que nos é moi fácil identificar a calqueira que intente enganar, calqueira que intente ocupar un posto, vale? Que non lle corresponde precisamente porque exerce violencia con ela, eso non é ideoloxía, por lo tanto non está capacitado para exercelo, vale? E eso é o principal, vale? Darnos conta de que a inteligencia individual non necesariamente significa inteligencia colectiva, e que o maior logro que pode facer ahora mismo a civilización é precisamente transformar en inteligencia colectiva todo eso, vale? Todos estes coñecementos e conseguir, pois, apoderarse dunha vez por todas das institucións e con isto do sistema económico. Ese é o gran logro que ten que dar a humanidade pois nesta época, vale? Porque podemos mirar que sí, moita tecnoloxía, moitos teléfonos, temos acceso a unha cantidad de información brutal. Hoxe en día, se temos calquer duda sobre calquer tema, podemos preguntalo, aínda por riba, que a min isto me parece a hostia, facer unha búsqueda en Google, agora xa ven acompañado da IA, vale? O sea, a IA compara pois todas as búsquedas dos principais enlaces e che fai pois un resumo e che di prácticamente todas as dudas que ti tes. Por lo tanto, xa non fai falta ir de enlace en enlace, coller un pouquiño aquí, un pouquiño alá e contrastar varias fontes, senón que eso tende a facelo a IA, vale? E aínda por riba, aínda podes continuar, o sea, a min eso me parece un avance da hostia, vale? Por lo tanto, temos a nosa disposición unha cantidad de coñecementos brutal, pero é que aínda por riba deso o que facemos é ser máis ignorantes, centrarnos, pensar que nós temos toda a razón, que non temos que consultar absolutamente nada, que todo o que nos pensamos é a verdade, que nos levamos facendo ben as cousas durante todo este tempo, pero a realidade é totalmente distinta. Como se levan facendo as cousas hasta ahora, está demostrado que está mal. O planeta está peor que non. Llega habendo unha desigualdade brutal, vale? E precisamente tal como estamos facendo as cousas agora, cada vez os ricos son máis ricos e os pobres son máis pobres. Por lo tanto, isto está mal. No momento no que existe calquer tipo de desigualdade, alguén, imaginémonos pois que o día de mañán con esta inteligencia colectiva conseguimos eliminar a violencia. No momento no que unha sola persoa dos 50 millóns de persoas que viven en España, unha sola persoa este en motivos de desigualdade por algún tipo de violencia estructural, eso é motivo de replantear as cousas, vale? Algo está pasando mal, algo se está facendo, eso é o que hai que solucionar. O que non se pode normalizar é precisamente isto, vale? Que hai a xente que non teña onde dormir e que aínda por riba os prezos dos alquileres sexan abusivos
non teñen en conta pois as necesidades de todos, vale? Isto é o gran error, vale? Normalizar esta violencia, convivir con ela e pensar precisamente en medio de toda esta violencia pois que aínda hai alguén velando, unha deidade velando por nós, vale? Cando son os nosos actos, é a nosa inteligencia, é a nosa capacidade intelectual a que está definindo a nosa realidade, vale? Aínda que poida haber xente que teña unha inteligencia individual superior á da media, eso non quere dicir pois que a gran maioría non a teña, e que a gran maioría teña uns coñecementos básicos conxuntos de ignorancia, que precisamente non representan inteligencia, senón violencia, e son precisamente onde se basa, se fundamenta todo isto, vale? E algo que temos que darnos conta tamén é precisamente a responsabilidade que temos en países como en España e no norte global, precisamente co sur global. Unha, a de eliminar esa racialización, vale? Que o que fai é intentar marcar unha distinción coa raza negra, unha distinción que non hai, vale? Simplemente somos todos humanos, o único que nos cambia é o color da pel, pero todos sentimos e padecemos iguais, vale? E iso é algo que hai que redefinir, iso é algo que temos que cambiar, pero lonxe de todo eso, o que facemos é masificar ese rebaño de odio e aumentar o que saian ás calles, vale? Por lo tanto, redefinir términos, vale? Eu redefino moitísimos términos, repenso todo, porque a min non me vale algo está pasando mal e precisamente nos damos con todo isto, vale? O que non pode ser precisamente a violencia. A violencia abrese paso a través de todo porque non sabemos identificala, porque non sabemos combatila, e a xente o que fai é precisamente basarse en outras cousas en vez da violencia, cando o significativo, vale, o que nos di a nosotros, a nós, que algo está pasando mal, é precisamente a violencia, tanto se a recibe alguén como se a recibimos nós. No momento no que recibimos violencia, algo está pasando mal, vale? No momento no que alguén recibe violencia, algo está pasando mal, vale? Algo está facéndose mal. E redefinir términos, vale? Redefinir términos tanto como o da paz, que significa simplemente pois a extinción o sea, a inexistencia de un conflicto bélico entre dous países. Unha paz simplemente debería redefinirse como a ausencia total de calquer violencia, vale? Xa esa estructural, xa esa epistémica, xa esa cultural, calquer cousa, vale? Porque obviamente o que fai é destruir todo isto, vale? Por lo tanto, replantexarnos as cousas, vale? Aquí traballamos todos os días replantexando conceptos, traballando sobre conceptos novos e sobre novos camiños. O que hai que pensar é que tal como se están facendo as cousas como se fixeron sempre, o planeta se está dicindo hasta aquí, os polos estánse descongelando, o sea, eso é unha barbaridade, deixamos en mans de capitalistas despiadados o planeta está totalmente despedazado, os plásticos, precisamente por deixar en mans de capitalistas despiadados o planeta, están introducidos no noso ADN, pero incluso atopei un vídeo no Spanish Revolution de hai anos que falaba dos microplásticos, que é brutal, vale? Porque precisamente é tal a cantidade de microplásticos que introdúcense no noso cerebro, pero nunha capa moi pequena, vale? O poñemos, vale? No próximo especial sobre cambio climático nos vamos a basar nesto, porque en Spanish Revolution teñen unha videoteca impresionante sobre isto, e obviamente vanos ilustrar moitísimo sobre o que está pasando. Ese é o principal problema, vale? Non saber de onde coller información, non replantexarnos se podemos estar equivocados, pensar que estar equivocados, que non rectificar é precisamente un síntoma de debilidade, vale? Eso pasa moito. Seguir basándonos na lei do máis forte, seguir basándonos nun sistema como se o que mandase, como se o que levase a dianteira fose un alfa, fose un líder, en vez de intentar construir unha inteligencia colectiva, vale? Moito máis que un líder, como eu xa o digo, eu sempre o dixen, sempre vou a defender isto, que exista un líder implica que existe un defecto, vale? Cando alguén ou un conxunto de persoas elixen un líder é precisamente porque non saben levar a cabo unha acción, vale? Pois o traballo do líder é desarrollar esa acción mentras a poboación
non está, ou ese grupo, ese conxunto de xente non está preparada, vale? Non ten os coñecementos nin a experiencia para poder desarrollar ese conxunto, esa acción que desempeña o líder. Por lo tanto, ocúpase el de eso, vale? Mentras forma os demais, vale? Mentras adquiren. E despois chega un momento no que esa poboación, ese conxunto adquire estes coñecementos deste líder e o que se convirte todo eso é nunha inteligencia colectiva, vale? O líder e todos estos e o traballo que desempeñaba o líder é inexistente ou xa non fai falta porque obviamente todos saben ese coñecemento do líder convertiuse nunha inteligencia colectiva, vale? Por lo tanto, pois non fai falta un líder nese ámbito. Igual noutro ámbito sí, e precisamente eso é o que redefine pois unha inteligencia colectiva plena, vale? Saber identificar en que se carece e aprendelo e saber facelo, pero saber facelo todos, vale? Non coller e dicir, eu paso a min que me gobernen que non sei que, vale? Pois eso. Nada, levamos media hora de reflexións e nada. Vamos a deixalo aquí, vale? Podríamos estar falando ainda media hora máis e eu sentiría pois que non vale para nada o que estou dicindo, vale? Porque, sinceramente, eu falo desta sensación, vale? De ter unha inteligencia individual que non se transforma en colectiva precisamente pola ignorancia e a violencia e a ignorancia colectiva, esta masa inculta e ignorante pois que non sabe mirar o que ten diante, vale? Por lo tanto, falo tamén desde a propia experiencia cando digo que pode existir unha inteligencia individual e que esas persoas que teñen que convivir nesa inteligencia individual pois incluso moitas veces ter que como que recoñecer ou que rebaixar ou que intentar reformular a nosa forma de facer as cousas para que non pareza, vale? Que sinceramente estamos falando dende un coñecemento pois que tal, vale? O sea, como que moitas veces para poder falar coa xente temos que finxir pois que non somos tan intelixentes, que non temos tanto coñecemento sobre a materia, etcétera, etcétera, precisamente para non quedar de tal, vale? Tampouco se trata de ir de listo, pero de ser un mesmo, vale? Moitas veces eu non podo ser un mesmo precisamente porque intentar ser un mesmo pode molestar a alguén, vale? Pola cantidade pois de coñecementos e de conceptos reformulados, vale? Reformulados de cara ao siglo XXI, de cara a... Porque este é un traballo moi importante que estou a facer, vale? Estou collendo pois todas as enciclopedias que teño e reformulando, o sea, o que vou a facer é actualizar toda esta información, vale? Pero se nos collemos todos estes conceptos cos que levamos anos traballando e que aceptamos en máis e o redefinimos para o siglo XXI, dámonos conta, precisamente coa actualidade, coa inteligencia, coas capacidades que temos hoxe en día, precisamente, bueno, coa tecnoloxía que temos para poder dar cas cousas, dámonos conta dunha cousa moi importante, vale? Dámonos conta dunha cousa moi importante, precisamente que hai que pensar por un mesmo, vale? E de que as cousas hai que redefinilas, non están pensadas para este siglo, vale? E precisamente poñendo eso en comparación, o sea, poñendo eso en redefinindo todos esos términos, é un pouco o traballo que quero facer pois con todo isto, vale? Obviamente, pois podemos tocar temas como a astronomía, que nos falan pois de antigos astrónomos, vale? Que descubriron certas cousas, ou que o primeiro que dixo pois que o Sol era o centro da galaxia, o sea, do sistema solar, perdón, etcétera, etcétera, vale? Pero de aí pouco podemos redefinir, pero despois sí que vamos a dar cunha serie de conceptos, vale? Que aí xe vamos a poder traballar e actualizar todo eso, vale? Se trata un pouco deso, vale? De pensar cada un na época de tal. Ese é un traballo que fai moito a filosofía e que moita xente precisamente pensa que a filosofía non vale para nada porque moi pouca xente aí exercendo filosofía que entenda para que vale a filosofía, que sepa poñela en práctica como tal e que a exerza, vale, a diario. Non hai o que entendemos moitas veces como filosofía é entender o pensamento de antigos filósofos, intentar levar ese pensamento á actualidade, pero non poñer en práctica moitos métodos, non poñer en práctica, non revisar todo eso conceptos, vale, tendos e tal, vale? Precisamente por eso, pois, eso non é ser un filósofo, vale? Ter moitos coñecementos sobre tal, senón saber poñer en práctica filosofías, traballar dende a filosofía, traballar
pois certos conceptos, vale? Eso son cousas que hai que facer, e ti podes enseñar sobre certas filosofías, vale? Pensamentos, sobre certos pensamentos filosóficos, pero eso non quere dicir que sepas poñelos en práctica, vale? Que sepas traballar con eles, que sepas coller a actualidade e filtralos a través desas filosofías, vale? E, por suposto, redefinindo temas. Vale, vamos coas noticias da ONU. Vamos a empezar xa, porque senón eu xa digo, podo estar aquí unha hora explicando, intentando explicar, etcétera, etcétera, vale? Dos desertos de Libia, as armas fabricadas en 3D. Os fusiles que nunca desaparecen. Altos funcionarios da ONU advirten esta semana en Nueva York de que os avances tecnológicos están creando armas fantasmas en números de serie imposibles de rastrear e que sirven para alimentar a violencia, o crimen organizado e a inestabilidade neste mundo, en todo o mundo. Anos despois dos conflitos desaparecen dos titulares, as armas utilizadas neles siguen circulando, cruzan fronteiras, alimentan a delincuencia e socavan unha paz que a menudo é frágil. Agora, as armas fantasmas, as armas de lume impresas en 3D e as redes de tráfico cada vez máis sofisticadas están creando novos desafíos para os gobernos en todo o mundo. O problema está sendo examinado esta semana dende a sede da ONU, donde os delegados reuníronse para abordar a propagación mundial de armas de fogo ilícitas que seguen alimentando a violencia nas comunidades, moito despois de que terminen as guerras. O centro dos debates encontrase nas tecnoloxías emerxentes como as impresoras en 3 dimensións, que según os expertos poderían facilitar a fabricación de armas ilegais e dificultar o seu rastreo. As guerras terminan, pero por desgracia as armas que se utilizaron nese conflito concreto non quedan baixo control total, declarou as noticias da ONU alta funcionaria da ONU para os asuntos de desarme Izumi Nakamitsu, que circulando a veces están escondidas e se transportan a través das fronteiras. Unhas das preocupacións que crecen máis rapidamente son as chamadas armas fantasma, armas de lume ensambladas a partir de pezas ou patróns en números de serie que son prácticamente imposibles de rastrear para as autoridades. Os avances na tecnoloxía de impresión 3D han creado desafíos adicionais ao permitir que componentes en algúns casos armas de lume completas e totalmente operativas se produzcan ao marxen dos sistemas tradicionais de fabricación e regulación. A crecente disponibilidade e asequibilidade desta tecnoloxía ha intensificado a preocupación dos gobernos de que as armas de lume ilícitas poidan ser fáciles de fabricar e máis difíciles de regular. Pois isto presenta un grave problema, vale? Porque obviamente coas impresións 3D, pois aquela pode fabricarse un arma na súa casa, vale? De maneira ilícita sen ter que rendir cortas, vale? Despois pois ninguén pode rastrear ese arma e chegar pois aún baixo o lume. Yarkiv intenta construir o seu futuro en paz. Se non hai reconstrucción, só quedarán ruínas. En Yarkiv, unha das cidades máis castigadas de Ucrania pola guerra, urbanistas e arquitectos traballan contra o reloxo para reconstruir a cidade mentre os misiles siguen caendo. Se non hai reconstrucción, só quedarán ruínas e quenes se foron non regresarán, advirte o seu alcalde co apoio da ONU. A cidade xa diseña un plan maestro con vivendas hostibles, refuxios subterráneos de doble uso, espacios públicos que apostan pola vida máis alá da guerra. Cada día en Yarkiv comeza unha incertidume. As sirenas antiaéreas interrompen o sono, os misiles golpean barrios residenciais, instalacións industriais e carreteras, pero en medio da destrucción, a segunda cidade máis grande de Ucrania está facendo algo que parece casi imposible en tempos de guerra: prepararse para un futuro mellor. Necesitamos reconstruir independientemente da guerra, afirma o seu alcalde Igor Terekko, pois se non hai reconstrucción só quedarán ruínas e quenes se foron non regresarán. Bueno, pois mostra a realidade, vale, que están vivindo pois neste pobo. Obviamente pois levan anos en guerra, non se dá acabado, vale? Isto é un problema. O brote de ébola, 4 enfermeiras se recuperan e reciben 4 enfermeiras que enfermaron de ébola no oeste da República Democrática do Congo recibiron o alta hospitalaria para recuperarse dunha enfermidade que a menudo é mortal e que desencadenou unha alerta sanitaria internacional. A situación do brote ata o domingo se habían notificado 210 casos confirmados de infección no país, con 17 mortos confirmados. Casi 350 sospeitosos están sendo investigados e 16 traballadores sanitarios han contraído ébola.
Dende a declaración do brote de ébola o 15 de maio, as medidas de resposta clave han incluído probas de laboratorio, vigilancia de enfermidades, prevención e control de infección. Bueno, pois isto tamén é algo que non miramos nas noticias, vale? Non miramos nos titulares de nacionais, porque non importa, vale? Porque estes países son racializados, na prensa nacional non importa o que pasa lá, podemos darlle importancia e danlle moita importancia pois a 4 ou 5 persoas, non sei cantas foran os que foi o tema do hantavirus, pero un brote como ébola pois parece que non interesa tanto, precisamente por el país que está sendo racializado, vale? Obviamente teñen a mesma importancia 4 ou 5 persoas que as 250 que están afectadas de ébola. Seguimos mirando pois racismo dentro dos medios de comunicación pois do norte global, vale? E, por lo tanto, violencia. Vamos a ir coas primeiras noticias dose, o sea, cos primeiros vídeos dose, e non me acordo se miráramos o da brutalidade contra a educación onte, pero volvemos a mirar hoxe porque non pasa nada, vale? Así es como trata la policía a una profesora jubilada de 68 años que se manifestaba por una mejor educación para los niños del futuro. Una mujer que se ha pasado toda la vida cuidando y enseñando valores es agredida brutalmente por un matón con placa. La profesora participaba en una concentración de apoyo a los docentes. ¡Vergoña! ¡Vergoña! Los hechos ocurrieron mientras sindicatos y representantes de la administración mantenían una nueva reunión para tratar de desbloquear la situación, tras 19 días de huelga. La profesora se encontraba participando en la movilización de modo pacífico y no suponía ninguna amenaza ni estaba protagonizando ningún altercado en el momento de la intervención policial. Es el ejemplo perfecto de las dos Españas, una que cuida, enseña y lucha por lo que es justo y la otra que impone y agrede con violencia para defender los privilegios de una minoría y un orden social basado en la imposición. Porque esta forma brutal de actuar es la habitual de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado con los ciudadanos que luchan por sus derechos y buscan una sociedad más justa, pero nunca contra fascistas, por ejemplo. Hemos visto a policías agredir a mineros, estudiantes, agricultores, bomberos o profesoras jubiladas, pero nunca a los neonazis de Núcleo Nacional o Desokupa. Nos hemos acostumbrado a que la policía actúe con un evidente e innegable sesgo ideológico, y eso es muy grave para una democracia. Es la victoria de la violencia sobre la razón, el ejemplo perfecto del fracaso de nuestro sistema educativo y otra razón más para seguir luchando en las calles contra la sinrazón. ¡Vergoña! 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 Bueno, pois creo que xa faláramos antes, vale? A brutalidade policial, aparte estáse a falar moito nas redes, vale? Obviamente por parte de xente que non defende este tipo de actuacións policiais, vale? Miramos sindicatos policiais que defenden este tipo de... Habendo imagen na que confirman como a empuxa estando ela de espaldas e como atira o chan, aínda os sindicatos policiais atrévense a dicir pois que estaba obstaculizando a circulación, que se ven a parar as calles tense que expoñer a isto, etcétera, etcétera, cando despois miramos o que fan coas dereitas, vale? Miramos como a dereita pois non sacan a porra, etcétera, etcétera, de todo o contrario. Porque para eles, aquí entra a redefinición do término do que implica alterar o orden, vale? Para eles alterar o orden non é unha panda de xente que proclama violencia contra estranxeiros, que proclama violencia contra as mulleres, contra persoas homosexuais, que se pensa pois que España é un concepto de bandeira que non sabe o que implica o que defende un Estado, etcétera, etcétera, e para eso eso non é romper o orden é exixir máis dereitos nunhas manifestacións, vale? Eso é para eles romper o orden. Vamos a ver un vídeo, vale? Este vídeo que o atopei, vale? Así por casualidade, fai referencia a Feijóo, vale? E a verdade é que está moi ben reciclado para a época na que estamos, vale? Vamos a mirarlo, porque a verdade é que eu son principal de decir que estas cousas son gravedade, vale? Un dos problemas que temos na realidade na nosa época é precisamente non saber tomar as cousas como de verdade importan, o sea, coa importancia que teñen. O tema de que se estén rindo de nos a través da política, a través dos grandes impostos, etcétera, etcétera, que nós fagamos humor precisamente para chegar a todo isto, quítalle importancia ao que en realidade ten, vale? Isto é tan importante como que nas institucións está unha persoa pois que o que busca seguir creando desigualdade, vale? Que a clase obreira
sexa como un rebaño que traballa única e exclusivamente para os empresarios e que obviamente teñen que asumir que o control teñen que ter os empresarios e a clase obreira non ten que haber igualdade entre empresario e clase obreira, vale? Os servizos públicos sobranlle, etcétera, etcétera. E suben arriba, pois moitas veces cun nivel de violencia cultural que é brutal, vale? De feito, cultura cero, vale? Porque todo o que esparcen é violencia neses actos, vale? Que fan. Por lo tanto, recalcar que aínda que sí, que se fai dende humor porque é unha forma de chegar, porque é unha forma de facelo, de mirar, vale? Como en realidade é, este tipo de cousas mostran unha realidade moi dura, vale? Unha realidade que non debería existir e que, por suposto, pois facer broma sobre isto non é lícito, quero recalcalo, vale? A pesar de que obviamente pois fai gracia. Había una vez, en la frondosa y mágica tierra de Galicia, un hombre cuyo nombre era Albertito. Desde su niñez, Albertito soñaba con un día convertirse en el líder de su amado reino de España. Sin embargo, había un obstáculo que se interponía en su camino. Feijóo, que así era su apellido, luchaba por aprender la tabla del 2, y los números siempre se le presentaban como un revoltijo confuso ante sus ojos. Esta regla del 2, pues bueno, en vez de 2 es 22, pero es 2. Y es 2 por 10. A pesar de estos contratiempos, el espíritu indomable de Albertito se negaba a abandonar su sueño. Con la corona de ambición en su mente, decidió aventurarse más allá de las fronteras de Galicia para convertirse en el líder de toda España. La fecha de la gran elección se acercaba rápidamente, el 23 de julio. Ese día, todo el reino tendría que decidir quién sería su líder. El 23 de julio está ahí. Quedan unas horas, bastantes, pero son horas. 40 días es un mes y 10 días. Con una sonrisa brillante y una calculadora en la mano solo para asegurarse, Feijóo prometió a sus compatriotas que, bajo su liderazgo, todos encontrarían trabajo y prosperidad. España tiene que superar los 22 millones de afiliados a la Seguridad Social al finalizar la próxima legislatura. Sin embargo, debido a sus dificultades con los números, se equivocó de nuevo y prometió crear menos empleo de lo que el gobierno de coalición ha logrado desde el 2020. Albertito se encontraba en aprietos incluso con las tareas más simples. En una ocasión, no pudo leer una nota que sus bufones le habían escrito en un idioma desconocido para él, convirtiéndolo en un galimatías incomprensible. Pensé que era Bruce Sprinter, pero no era Bruce Sprinter. A pesar de todas las adversidades, Feijóo persistía en su deseo de convertirse en rey, aunque esta idea preocupaba a muchos. El país estaba lleno de desafíos y peligros. ¿Cómo podía gobernar un líder que se perdía en su propio reino? Candidata al Ayuntamiento de Barcelona, querida María José Catalá, al Ayuntamiento de Valencia o al candidato a la presidencia de la Generalitat de la Comunidad Valenciana, Carlos Mazón. Eso es lo que percibo cada vez que vengo a Andalucía y quiero deciros que el 28... Pero, ¿a que os habéis dado cuenta? Para mí es un orgullo visitar el mercado de La Palma, las tiendas a las que he ido, los bares. Volvemos hoy aquí a la capital de Castilla y León, en Valladolid, a pesar de las condiciones. El 23 de julio se decidirá quién será el nuevo líder de España. Sin embargo, una cosa es segura. Si el líder no puede comprender los números, leer los mapas o comunicarse efectivamente con otros líderes, el camino hacia el futuro estará lleno de obstáculos y tal vez no sea tan feliz como todos esperan. Bueno, pois isto é o que pasa, vale, cando se pon aí alguén que non que esparce violencia, vale? Que lle importa un bledo, que non sabe nin onde está, vale? Que non, sinceramente, é unha vergoña que xente así poida creer e poida acceder ás institucións, vale? Precisamente por eso hai que poñer unha serie de requisitos mínimos para que aí chegue xente pois que de verdade lle interese cambiar as cousas, mellorar a vida das persoas e non só sexa pois un discurso
que esparza violencia, que esparza mentiras, vale, que intenten ganar a xente e que o que faga é proclamar unha sociedade ignorante, inculta, en vez de unha sociedade pois cada vez máis lista, vale? Porque esta xente non lle interesa que a xente sexa culta, que a xente sexa intelixente, que teña pensamento propio. Esta xente o que lle interesa é precisamente todo o contrario, que miramos agora, vale? Unha masa ignorante, inculta, que non que se deixa manexar, vale, que non pensa por ela. E nada, vamos a mirar agora, pois este fin de semana foi pois un desfile das Forzas Armadas en Vigo, vale, isto simplemente é un despilfarre de recursos. Vamos a mirar pois que tamén hubo dúas manifestacións ese día, vale, unha a favor da cultura e da intelixencia, vale, da intelixencia colectiva, do avance cultural, e outra, pois obviamente retrocedendo, malgastando recursos, malgastando gasoliña, todo, vale, todo o que fixeron aí, pois non é digno de seguir, de que siga como Visual perfecto de lo que ha sucedido este fin de semana en Vigo. Esto es el ejemplo visual perfecto de lo que ha sucedido este fin de semana en Vigo. Un grupo de burócratas y militares han colapsado la ciudad para ofrecer un espectáculo que hace apología de la violencia, la imposición y el negacionismo climático. Pero les ha salido regulinchi. Abel Caballero, el alcalde que solo tiene luces en Navidad, llevó a Vigo la celebración del Día de las Fuerzas Armadas. Un acto que blanquea el militarismo en una época oscura de confrontación mundial. Un acto que despilfarra dinero público que se podría invertir en sanidad o educación, para adoctrinar a niños y adultos en el belicismo. Un acto que malgasta toneladas de recursos y combustible en plena crisis climática, en un mes de mayo que parece más bien agosto. Un acto que normaliza la guerra y la acerca edulcorada a la ciudadanía como si fuese algo apetecible. Pero ante el sinsentido militar en contra de la vida, miles de vigueses salieron a las calles para mostrar su rechazo a este show belicista y ecocida. Vigo se partió en dos, una parte admiradora de las banderas gigantes voladoras, las trompetas y el paso acelerado de los legionarios, y otra ciudad que sale a la calle para gritar contra el persistente déficit democrático de la monarquía, el militarismo y la crisis climática. Cada euro que vaya para esta maquinaria de destrucción é un euro que deixaremos de pôr no ensino, na sanidade, na dependencia, na seguranza social, nas pensións e na vivenda. Dos ciudades, una que aplaude lo que no elige y otra que cuestiona lo que le imponen. Una que consume símbolos sin interrogarlos y otra que los desmonta. Una que elige la violencia y la sinrazón y otra que defiende la vida y la cooperación. ¿En cuál te gustaría vivir a ti? Por moita parafernalia que despreguen, este desfile segue a ser alleo ás prioridades reais da xente desta cidade e do conxunto da clase traballadora galega, mas sobre todo continúa a ser incompatível coa defensa dunha cultura de paz. Os exércitos do imperialismo só levan morte e destrucción. Vale, pois mostra unha realidade, vale, a xente está cansada de desfiles e todo isto, vale, pero obviamente pa moitísima xente, vale, isto sigue sendo pois un orgullo, etcétera, etcétera. Hai que darse conta, vale, que nos miramos en Vigo, pois esta gran masa, vale, que sí que leva as bandeiras independentistas e así, e probablemente moita xente de aí sexa do bloque, vale, pero hai que pensar que precisamente en Vigo a gran maioría dos votos, vale, gobernan solos sen ningún tipo de problema porque ten maioría absoluta e do Partido Socialista, vale, por lo tanto non representa a realidade da política, vale, do pensamento da xente, dos actos da xente a hora de actuar nas urnas. Por lo tanto, sí, son actos que obviamente fan moito, vale, porque visibilizan en plena calle pois estes problemas, pero hai moita xente que mira por encima do ombro precisamente a esta xente que se moviliza, vale, esta xente que intenta crear ou que intenta visibilizar esta realidade, vale, por eso mismo, pois cabe darse conta de en que mundo estamos vivindo, hacia donde hai que traballar, vale. Obviamente, pois
eso está moi ben sair ás calles, según parece, pois viu xente dende toda Galiza ata aquí ata Vigo precisamente para manifestarse en todo eso, non é só xente de Vigo, pero que o que é unha vergonza é precisamente que non sexa este o pensamento mayoritario, vale? Que non sexa este o gran pensamento comunitario que conforme parte desa inteligencia colectiva, senón que é todo o contrario, vale? Ben Abel Caballero, ten a maioría absoluta dos votos do Concello aquí en Vigo, sigue facendo pois este populismo, vale? Este populismo, este fascismo. A min o que, sinceramente, dame vergonza que calquer acto que hai, xa sexa de concertos, xa sexa do que sexa, vale? Aquí en Vigo, pois sempre ten que salir el a dar unhas palabras, e o peor de todo é que miras a unha gran parte da xente aplaudirlle e pensar pois que están facendo ben votando a este tipo, vale? Acórdome, vale? No que nun concerto no que saíra el, eu estaba, pois pensar, vale, o sea, me acordo que estaba nun concerto destos que fan eles aí, estaba el falando en riba e moitísima xente ao redor aplaudindo, vale, incluso eu estaba dicindo así en alto non me acordo moi ben que estaba dicindo, creo que fascista ou algo así, e a xente do lado mirándome como dicindo, ten que estar de coña, ten que estar de broma, como aquén que non, que para eles é unha figura moi respetable, vale, para unha gran maioría, e non era xente maior, era xente xoven, vale? Por lo tanto, non teñen pensamento propio, simplemente é algo pois que eles viven, que eles pois teñen eso, vale? O sea, como que non é algo que non, precisamente o gran problema de isto é non ensinar que ten nas escolas e todo isto o pensamento propio, vale? Ensinarnos pois tanto da política, unha asignatura de política, como do propio pensamento propio, vale, que hai que ter de cara a isto, e saber xuzgar as cousas como son, en vez de deixarnos guiar, pois xente que se sube encima a un escenario, dá 4 voltas sentado no chan e se pensan que eso é así, vale? É unha triste realidade, pois mirar isto, vale? Cando saímos ás calles, cando miramos, pois, o sea, cando vamos a un tipo de eventos como, cabe recordar eso, vale, que sempre non olvidarse de que a gran maioría, vale, dos votos, xa sexa, cando miramos os sondeos, que si Partido Popular, que si Partido Socialista, a gran maioría da sociedade española é bipartidista, vale, pensar que a esquerda real é moi inferior, vale, ese pensamento de esquerdas é moi pequeno en comparación pois con todo eso, non existe unha forza que vaya máis alá, o sea, que consiga consolidarse como se fixo, vale? Aquí en Galicia se existe pois esa gran maioría que conforma o bloque, vale? Porque está composta por, o sea, é a segunda forza mayoritaria aquí en Galicia, pero saindo deso, vale? Que si en Vigo o Partido Socialista, o sea, o Abel Caballero, que si en Galicia en general, maioría absoluta por o Partido Popular, vale? Ainda que sexa a segunda forza, a maioría absoluta o ten o Partido Popular. Nas generais, máis do mesmo, vale? Podemos mirar aparte donde gañan eleccións, donde se conforman eses grandes bloques dese gran voto que se estima que vai ir para a dereita, según van salindo as eleccións, vale? Según van saindo pois as eleccións autónomas, que podemos ver que Partido Popular e Vox, Partido Popular e Vox está sendo así como norma, vale? En casi todas as comunidades autónomas. Por lo tanto, hai que empezar a pensar un pouco por si mesmos, porque esta xente o que ten medo precisamente estánlle facendo ter medo ou actuar contra persoas que non lle queren facer ningún mal, senón todo o contrario, e está facéndolle caso o lobo con pel de cordeiro, vale? Nada, pois eso, as dúas cidades, vale? Pero darnos conta tamén que non representa, o sea, que esta gran masa de xente do bloque así, según parece, viu moita xente de fora, non de fora de Vigo, non só conformaba, non foi unha solo de acto, senón que foi un acto mobilizado pois precisamente pola CIGA, seguramente polo bloque, para reunir en Vigo e facer pois esa contra, vale, a ese desfile, pois facer esa contra e facer ese desfile ao armamento vale.
pero que obviamente hai que darlle as gracias de que estén facendo estas cousas, porque o que podemos ver é que hai esperanza, vale? Hai xente que quere cambiar as cousas, que non quere deixar a política como está, independientemente de que sexamos unha gran minoría, vale? En comparación pois con todas esta xente que é tan maleable que non sabe nin en que mundo vive nin o que lle interesa realmente, vale? Vale, vamos con seguir. Lo que vas a ver parece grabado en Hebrón, pero es Ámsterdam. Parecen soldados sionistas, pero es la policía holandesa agrediendo brutalmente a una mujer embarazada, tirándola al suelo y arrastrándola por los pelos, simplemente por ser pareja de un hombre palestino. En lugar de imponer el respeto a los derechos humanos a Israel, Israel está imponiendo su brutalidad inhumana a Europa. Cada vez más, las policías de los diferentes estados europeos se parecen más a los camisas pardas de Israel, imitando sus mismas prácticas contra los palestinos y quien los apoye. El hombre detenido se llama Wessam Mekdad y es un refugiado palestino que pidió asilo a Países Bajos junto a su esposa, la cual fue brutalmente agredida en el vídeo. Wessam recibió la noticia de que su hermano acababa de ser asesinado en Gaza, por lo que con la rabia del momento destrozó un televisor y parte de la habitación donde se encontraba. Su esposa estaba calmadamente explicando la situación a la policía cuando la tiraron con violencia al suelo estando claramente embarazada. Wessam saltó a defenderla sin pensarlo. Dos policías se la llevaron a rastras mientras otros aplacaban a su marido. Por suerte, el bebé nació sin complicaciones. Esta es la Europa que unos pocos quieren imponer. Una Europa racista, colonialista y genocida que impone con violencia el dictado de una reducida élite económica que no quiere perder sus privilegios. Una Europa sionista contra la que tenemos que alzarnos antes de que sea demasiado tarde. Aquí é donde sae... Bueno, que conste que Países Baixos, independientemente da actuación policial desto, vale, que obviamente aí tense que exigir responsabilidades moi grandes, vale, hai que empezar a reescribir, podemos presentalo como un obxectivo, vale, reescribir o código ético de cara á policía, vale, a ver en que momento andamos a defender isto, vale, sobre todo dentro dos sindicatos. Os sindicatos perden, sinceramente, o obxeto polo cal se forma unha policía, vale? Un órgano para protexer as persoas. Tense que exigir responsabilidades, vale? Obviamente é lícito, vale? Axuda moito, pois hai países Países Baixos está entre eles que queren impoñer sancións, que queren actuar contra o que está facendo Israel en Gaza, vale? En general, co que está facendo Israel, vale? Hai que darse conta precisamente de que é moi importante actuar contra isto, de que precisamente esta gran masa de xente o que está facendo é o traballo dos políticos. Os políticos moitas veces teñen as mans atadas, vale? Sobre todo pois estes que o que intentan é pois non facer demasiado ruido, non molestar demasiado, que a xente os teña en conta a hora de votar despois, etcétera, etcétera, vale? Pero esta gran xente foi a que mobilizou moitísimo. Vamos a pensalo desta forma, vale? Vamos a mirar as cousas como realmente pasaron. Durante meses e anos, vale? A xente saiu ás calles a manifestarse precisamente para... como se di? Precisamente para denunciar o que estaba facendo Israel, o que xa levaba facendo Israel durante xeneracións, o que estaba facendo Israel agora con Palestina, vale? O problema desto foi que Palestina, o sea que... bueno, pois que cada vez foi indo máis xente e unha gran parte, vale, da política europea reprimía mediante a forza policial todo isto, vale? Incluso hai declaracións da presidenta europea que dicía pois que en moitos países acabarían na cárcel por dicir o que estaba dicindo, como aquel que aquí gozamos pois dunha libertade de expresión. Gozamos dunha libertade de expresión, pero acabamos de ver cal é a actuación policial en Europa de cara a estas manifestacións a favor de Palestina, vale? Precisamente porque dentro da policía existe un gran racismo, vale? Un gran pensamento racista de cara a estes países, a esta xente, vale? Non importa tanto pois como a nós ou como a que sea. Pero foi gracias a eso, vale, que se mobilizou pois unha gran cantidade de xente que quiso ir ou que quiso facer unha misión humanitaria, vale? Meténdose pois nuns barcos, poñéndose diante
dun exército, vale, que estaba levando a cabo un xenocidio e meténdose en zona de guerra. Querían ir a meterse directamente en zona de guerra para levar axuda humanitaria, vale? Porque obviamente o bloqueo de comida era tal. O mellor, o sea, o que fixo todo isto nace precisamente desa represión, dese pensamento de non poder facer nada durante anos, de estar mirando pois como os masacran, de estar mirando como morren de fame, deciden tomar esta decisión. E precisamente coa primeira expedición mobilizouse tal cantidade de xente, vale, que forzou os países, un deles Estados Unidos, precisamente por esa opinión que iba a ter de cara á comunidade internacional, a cerrar un acordo, vale, a intentar vender a imaxen de que había conseguido un acordo de paz, aínda que fora fake, vale, aínda que fora mentira, pero que conseguiron que entrase unha cantidade de axuda humanitaria, vale, que obviamente Israel sigue tendo pois secuestrada a zona, por así decirlo, sigue tendo baixo asedio, non parou de bombardear, non parou de matar, non parou de asesinar, pero intentou vender esa imaxen como aquel que permitía a contagotas, vale, a entrada da axuda humanitaria na Franxa de Gaza. Podemos mirar a diario cales son as condicións nas que están vivindo debaixo dese alto lume, pero países, vale, que como pode ser España ahora, que está tomando pois moita iniciativa neste tema, países como Países Baixos, etcétera, que están tomando iniciativa a hora de querer parar e sinalar a Netanyahu con o que está facendo o goberno de Israel, vale, darse conta de que foi gracias a xente que se conseguiu cerrar ese acordo, vale, porque obviamente había un silencio institucional e había un medo dende as institucións e dende os gobernos a actuar de cara ao que estaba facendo aí Israel, protegido, vale, por los Estados Unidos, e que foi gracias a esa presión da xente nas calles que se conseguiu cerrar ese alto lume, vale, que conseguiron polo menos pois ese tal. Por suposto, obviamente, darnos conta de que non hai que reprimir con violencia policial este tipo de manifestación, senón que é todo o contrario, vale? Por lo tanto, hai que empezar a redefinir términos dentro da policía para empezar a darnos conta do que é alterar o orden e do que non, vale? Porque precisamente nun sistema no que se deu un golpe de Estado, se estableceu unha dictadura e agora estamos vivindo nesa herencia da dictadura, o que pode romper o orden é precisamente o que é legítimo, vale? É o que é legítimo, e o que o rompeu no seu momento, que deu un golpe de Estado e se levou e se cobrou miles de vidas das persoas que loitaron pola República, eso tamén foi alterar o orden no seu momento. O que pasa que agora o que nós consideramos gañar dereitos, eles consideran alterar o orden e moi poucas veces miran como alteraron o orden no seu momento. Precisamente o orden agora mismo está alterado. Por eso mismo o que temos que darnos conta é que estamos vivindo, nos queren vender de normalidade un orden alterado, vale? O orden está totalmente alterado porque estamos vivindo na herencia dunha dictadura, vale? Esa é a realidade. Precisamente o que está alterando o orden é isto dende que se empezou a dar o golpe de Estado. O que hai que facer é recuperar a normalidade, que é volver á República e facer todas as institucións democráticas, vale? Ou precisamente ou xa que ten que ser todo democrático, bueno, pois que se presenta un referéndum en que se queren elixir, pois que o elixan. Esa é a realidade, vale? Hai que redefinir términos, vale? E precisamente mirar cal é o orden alterado. O orden alterado é este, vale? O que estamos vivindo agora, porque somos víctimas os nosos antepasados foron víctimas dun golpe de Estado, e ese golpe de Estado deu como resultado isto no que estamos agora, vale? Por lo tanto, isto é un orden alterado. Eso é o que non se dá conta a policía, claro. E precisamente por eso, uns valores que representen esa dignidade que tiña a República, pois obviamente vaise considerar alterar o orden. Eso está. Feijóo descarta viaxar a Waterloo para pedir a Puigdemont que apoie a súa moción de censura. Vamos a falar as cousas serias. Vamos a falar de cousas serias. A Socia investiga en Minera, Rodrigo, por señalar a periodistas, chama a declarar a parexa de Ayuso. Bueno, chaman a declarar a parella de Ayuso, vale? Vale, Trump arremete contra Netanyahu polos seus ataques no Líbano e dille que está jodidamente loco, según Axios. Vamos a mirar isto, porque isto
presenta quizá certa disyuntiva. Según parece, pois o acordo do alto lume con Irán está paralizado por parte de Irán por estar bombardeando o Líbano sen motivo algún, vale? Precisamente como se tivese todas as da razón. Por lo tanto, vamos a mirar o vídeo, porque non nos vendría mal tamén pois que Donald Trump intentara impoñerlle un pouco de seriedade, un pouco de lógica, vale, a isto. Sinceramente, recalco, probablemente o tomemos como iniciativa tamén o de propoñer que xa o propón a relatora da ONU por os territorios palestinos ocupados no seu informe de que non pode formar parte das institucións internacionais, vale? Porque non está respetando o código internacional e porque obviamente non representa os valores da comunidade internacional. Precisamente por eso non pode formar parte, vale? Hai que tomar as cousas, hai que facer as cousas serias e votar a Israel de todos os lados. Obviamente atacalo ou impoñerlle sancións económicas, visibilizar a Israel como país que é dende todas as institucións, vale? Como se fixo con Rusia. Vamos a ver. En las calles de Teherán, miles de iraníes muestran su apoyo al régimen y a Hezbollah. Desde el principio hemos respaldado al Líbano y no les abandonaremos, dice Marian ante la intensificación de la ofensiva israelí. Los ataques han alcanzado un edificio y el parking de un hospital en Tiro, al sur del Líbano. Los bomberos tratan de apagar las llamas. Horas después, comprobamos los destrozos en el interior junto a supervivientes del ataque. Irán amenaza con salirse de las negociaciones con Washington si no cesan esos bombardeos. De hecho, aún no ha respondido a la última propuesta de Washington y Trump ha estallado con su amigo Bibi Netanyahu. Según el portal de noticias Axios, le ha dicho: «Eres un puto loco. Ahora todos odian a Israel por tu culpa». En su red social, Trump deja constancia de esa llamada, muy productiva, dice, y de su petición de que no haya ofensiva sobre el Líbano. Asegura que Bibi ha frenado a sus tropas. Lo mismo le ha pedido a Hezbollah, que también ha aceptado, según el gobierno libanés. Pero los ataques cruzados continúan. Dice la oficina del primer ministro israelí que su objetivo no ha cambiado. Todo en horas previas a nuevas conversaciones entre Líbano e Israel en Washington. Mientras, en el mar de Omán, Irán ha atacado con misiles un barco estadounidense en respuesta a un ataque previo de la Armada de Estados Unidos. Vamos a esperar a ver a veracidade da fonte, por suposto que se verifique que isto foi así, vale? Que estes datos son así. De ser así, plantexa algo moi importante, vale? Unha, non comparten, pois obviamente, obxectivos tanto que está facendo Israel con Estados Unidos. Obviamente deben ter algún tipo de acordo, vale, por detrás, xa esa comercial, xa esa de cara a tecnoloxías. Ainda mirei unha noticia que decía que pretendían solventar, alianzar moito máis a súa cooperación militar, vale, de Israel con Estados Unidos, pero obviamente está facendo unha crítica ao propio dirixente, vale, ao propio país. Isto é moi importante, porque xa sexa porque está recibindo pois quizá datos, vale, está a xente que ten ao redor Donald Trump está informando da realidade, incluso facéndolle ver pois que non está actuando ben Netanyahu, vale, cosa que non mirábamos antes. De feito, de cara a mirar esta diferencia de opinións, incluso de chegar á condición, o sea, á reflexión de que non está ben da cabeza, é unha reflexión boa que obviamente vai en contra de todo o que le va dicindo públicamente Donald Trump, vale, que é precisamente todo o contrario. O que miramos de Donald Trump é precisamente unhas declaracións que nos fan pensar que o mando dos Estados Unidos non está unha persoa que este capacitada para gobernalo, vale? É precisamente polas accións que está levando a cabo e polas declaracións que está dicindo, vale? Todo vai da man e todo enténdese perfectamente como tal. Por lo tanto, choca un pouco con ese perfil que temos feito de Donald Trump de cara a que considere a un aliado como Netanyahu un puto loco, vale? Precisamente por facer que todo o mundo odie a Israel. É consciente do odio que hai da opinión general que hai de Israel hacia a comunidade internacional e quizá formara parte dun plan de Estados Unidos pois facer que Israel estivese ben visto de cara á comunidade internacional. Isto só o podría haber conseguido mediante a diplomacia e nunca mediante un xenocidio. Isto vai pasar a historia, isto é así. Se está levando a cabo un xenocidio e todo o que está deixando ao seu alrededor
Netanyahu destrucción, vale? Non xenera absolutamente nada bo. Quero facer tal que aquí se hai algún tipo de separación de opinións, precisamente se hai esa opinión por parte de Donald Trump, se é real esa filtración de datos de declaracións por parte de Donald Trump, pois obviamente mostra algo que está ben, vale? Hai unha diferencia entre o pensamento de un e de outro, independentemente dos intereses que teña cada país. Despois, durante esa oportunidade, algo que non estamos mirando tampouco é o que ten aí unha gran responsabilidade, o que ten un control sobre Israel, precisamente Estados Unidos, vale? Estados Unidos o que está facendo é comerciar, prácticamente todas as armas que ten Israel son gracias a Estados Unidos. Por lo tanto, ten un medio de negociación con él, vale? De disuasión tamén de certos obxectivos que ten él, como precisamente o de parar o xenocidio ou o de parar a guerra no Líbano, vale? Disuadilo precisamente por acordos comerciais. É algo que non mostra de cara ás declaracións oficiais, vale? El di que negocia con Netanyahu, pero que precisamente, mentras negocia con él, sigue levando a cabo unha gran cantidade de comercio con él, vale? De transaccións económicas. Entre elas, pois, a venta de armas, vale? Que é o que posibilita precisamente pois ese xenocidio que está levando a cabo. Por lo tanto, limitarlle a capacidade de compra de esas armas para limitar a súa capacidade de destrucción ao seu arredor e que Estados Unidos poda cumplir e levar a cabo dunha vez por todas de finalizar ese contrato de cara a Irán, pois acabaría moito mellor. O que hai que darse conta é de que a prioridade sempre é frenar os conflictos bélicos, os xenocidios, sobre todo, con especial hincapié, vale? Esa é a prioridade unha vez empezan, e a prioridade non é negociar hasta que punto se pode destruir, precisamente se trata de reducir o mínimo posible os danos, vale? Causados. Eso é algo que non entende unha persoa como Netanyahu obcecada, que obviamente non está tal. Se ti queres que un territorio te pertenza, o que non podes é reducilo todo a escombros, vale? Precisamente se trata de evitar o máximo dano, generar o máximo dano posible, vale? Miramos tamén como Estados Unidos moitas veces negocia a través de eso, vale? Coa violencia, siguen bombardeando, siguen generando violencia, etcétera, etcétera. Por lo tanto, hai que esperar a ver como se desarrollan os actos, pero sen duda son non as mellores noticias que podemos ter, pero non son malas noticias, pois que empece a darse conta Donald Trump da persoa que está aos mandos dun país xenocida, vale? E obviamente Donald Trump ten que facer moito traballo de autocrítica tamén, isto está claro, porque ten que mirar a clase de persoa que na que se está convertindo precisamente por culpa de non mostrarse como se está mostrando ao mundo, vale? E obviamente o plan a proposta que temos pensado presentar de cara a facer unhas probas, uns requisitos, impoñelos para que non poda acceder certo tipo de personas ás institucións, pois obviamente elimina, vale, a persoas como Donald Trump ou como Netanyahu, as deixa non aptas para poder gobernar precisamente por todo o que levan facendo, vale, eso é. E nada, pareceme importante isto, vale, creo que é unha das noticias máis importantes do día, é algo que sinceramente que pensábamos todos e que o único que nos facía pensar que os dous eran iguales era precisamente que non había distinción, vale, nos actos que farían nos que farían, vale, podemos mirar que esta filtración ven de varios países, vale, o sea, ven de varios titulares, perdón, o sea, que é moi posible que sexa, pois esperemos que Estados Unidos condicione os seus enlaces comerciais con Israel precisamente como método para intentar frear este avance, vale? Algo que xa debería haber feito, sinceramente, se Estados Unidos, porque moita xente avalou o que fixo Donald Trump con Venezuela, vale? Ninguén vai negar pois que estiveran nun réximen, pero eso deulle alas, vale? Eso deulle alas, non se pode blanquear que
que obviamente incumple a lei internacional da súa man para facer o que lle dé a gana e precisamente por motivos persoais, vale? Ainda que el vendera de intentar liberar dun réximen a Venezuela, o que fixo, vale? Foi intentar facerse co control total do petróleo, vale? Que precisamente ten o control total do petróleo de Venezuela. Que pasa? Que como eso lle deu alas porque gran parte da comunidade internacional pois avalou eso o que fixo, e sobre todo en Venezuela moitísima xente estaba en contra das políticas que levaba a cabo Maduro, deulle alas para facer o que está facendo en Irán, vale? Por iso é tan importante non avalar este tipo de cousas que está facendo Donald Trump. Sinceramente, se hubiera convertido nun héroe internacional, se hubiera feito eso mesmo en Israel, vale? Coller en Israel, deter a Netanyahu e os responsables, porque podemos mirar que toda a cúpula que conforma o goberno de Israel están totalmente fora dos seus cabales, non son persoas que estén capacitadas para gobernar, vale? Para estar ao mando dos países, e sinceramente moita xente hubiera estado a favor de que hubiera intervido el solo, vale? Se lle podría votar en conta que non actúe de cara ás institucións, vale? Que non intente impoñer a súa propia lei, senón que conte sempre pois coas institucións oficiais, vale? Que obviamente propoña tanto a ONU igual a OTAN, porque isto ao final é un perigo, vale? Representa un perigo de cara á comunidade internacional o que está facendo Israel, sobre todo por parte da OTAN ou da ONU haber tomado unha serie de decisións pois que implicaran entrar, vale? Tomar pois o control das institucións de Israel. Se hubiera feito isto, pois a opinión da comunidade internacional de cara a Donald Trump hubiera cambiado moito, pero obviamente non sería el, vale? O que fixo precisamente porque ele é unha persoa de extrema dereitas e avala principalmente as políticas que está levando a cabo, vale? Obviamente o que hai que facer é parar os xenocidios, darnos conta e loitar contra eles. O que hai que facer é tomar unha serie de medidas que blinden os cidadáns de todo este tipo de cousas, vale? E sobre todo, pois do que estamos a mirar todos os santos días, tanto en Irán como tal, porque ao final os que pagan as guerras non son os que deciden libralas, e por suposto non son os que levan beneficio de todo isto, porque podemos ver que están levando a cabo tanto Estados Unidos como Irán unha serie de negociacións para chegar a un acordo co tema do petróleo. Aí vai haber xente, tanto en Irán como en Estados Unidos, que se vai beneficiar deste tipo de acordos, pero a xente que perdeu as súas casas, a xente que morreu nos bombardeos, as nenas que morreron bombardeadas nas escolas, eso non hai que non repare, e elas non tiñan absolutamente nada que ver de todo isto. Este é o principal problema, isto é que hai que darse conta que non hai cabida no pleno siglo XXI, vale? E nada, prensa nacional, eso, vale? Sobre todo, esto está en todos lados, vale? Esto a mí pareceme quizá o máis importante do día, vale? Porque isto pode plantexar un cambio ou cambia, vale? A teoría ou cambia as cousas de como estamos mirando a como pode. Rueda empecínase no polémico nombramento da directora do CGAC a pesar das críticas de expertos de todo o mundo. Pois Roda sempre facendo o que non ten que facer. Esa é a realidade. A Xunta confirma para Ferrol a primeira fábrica europea de coches de China, SAIC, entre agradecementos ao goberno. Máis industria, vale? Nada de intentar axudar os autónomos, nada de intentar crear un negocio propio, simplemente pois coches, industria veña. A ver se nos deixan, porque estamos entrando aí un vídeo, pero non. O mercado laboral marca novo récord en 22,3 millóns tras sumar 231.975. O PS de Galicia, o PSOE de Galicia, aplaude a instalación de SAIC en Galicia e o BNG prudente agarda a saber os termos exactos. Sinceramente, eu non estou de acordo. Hai que potenciar moito máis o traballo autónomo, o traballo das pequenas empresas, crear un comercio propio, un comercio local, un comercio lexítimo, vale, noso, e non traer de fora superempresas que traen, pois, que ao final acaben acadando a gran parte dos traballos e creen, pois, máis pobreza, vale, porque ao final é pobreza. Como dicía, ao final estas empresas van a ter
uns grandes ingresos, vale? Pero estes cartos non van a estar en movimento, vale? Ao final a cada persoa vai ter un salario mínimo, vale? Un salario ao mes, ponlle que son como moito 1.500, 1.800 euros, pero que non é nada en comparación se nós transformamos este tipo de traballos en negocios propios, vale? Porque o movimento dos cartos é moito maior, sacámoslle moito máis partido aos produtos locais, aos produtos propios da zona, vale? Obviamente creamos unha economía moito máis estable. O día de mañán esta empresa ahora quere arrancar, necesita 300.000 traballadores, ou 300 traballadores, 400.000, os que sexan, vale? Que non teño nin idea canta xente traballa pois nunha empresa destas, moita, vale? Sobre todo se contamos con subcontratos. Vale, pero o día de mañán, pois, polo que sexa, a produción non vai como ten que... E de repente, pois, teñen que mandar a calle o 30% dos empleados. O 30% dos empleados igual compoñen 10.000 persoas que se van á calle quedan tal. Da outra forma os negocios propios sosténse entre eles, vale? Se un fai pois as telas de non sei que, se un fai as telas de non sei canto, un ten o coiro, outro ten os zapatos, outro ten o que sexa, vale? As telas, por poñer un exemplo, vale? Por poñer un exemplo do que era antes o negocio propio, o que era antes a economía propia, vale? De cada zona. Obviamente non é viable, vale? Non é viable para a situación local que todas estas grandes empresas acaben acadando pois a gran parte de todo isto, vale? Obviamente, ainda por riba, pois, cando un ten un negocio propio e vaille ben, pois pode xogar cos horarios, pode dicir, bueno, pois podo traballar de aquí a aquí, incluso podo me plantexar contratar, xa estás creando máis empleos, e así, pois todos os sitios da zona, vale? Obviamente, mirar como cada vez hai máis negocios cerrados, como abre un negocio e dura un ano, dura 2 anos, precisamente porque a economía non lle permite poder sair adiante, é moi triste, plantexa unha realidade que ten que cambiar, vale? E que obviamente non se vai cambiar pois traendo máis industria e tal, pero ese é o modelo de negocio, o modelo económico do Partido Socialista e do Partido Popular, vale? A industria, xeneración, produción en masa, nada do local. E eso, sinceramente, xenera unha economía que sí, pero que obviamente está todos os cartos reunidos nun mismo punto, todos os postos de traballo reunidos nun mismo punto. O día de mañán, cando haya unha reducción de tal, vaise todo o carallo, tambalease como quere, e obviamente queda moitísima xente e afecta moitísima xente. De outra forma, pois fulanito pode ir mal o negocio, pero vai cerrar e como moito despida 2 persoas que enseguida encontren traballo porque o negocio hai moito máis negocio local, vale? Vai ter moitas máis oportunidades. Pero bueno, mientras o mundo mira hacia outro lado, a ocupación segue producindo noticias. A memoria saharaui, as denuncias sobre dereitos humanos e os territorios ocupados e a explotación dos recursos naturais volven a recordar que o conflicto do Sáhara Occidental sigue lonxe de resto Sáhara, vale? Vamos agora coa prensa palestina. Mártires feridos en medio do levantamento dos bombardeos e a queima de docenas de casas e propiedades. Colonos establecen 3 novos postos avanzados e queiman cultivos. A ocupación lanza unha campaña para demoler tendas ou instalacións no mercado central de verduras de Beirut. O primer ministro dirixe a intensificación da labor dos comités de supervisión. O número de mortos e feridos en Gaza ascende a 772.942 mártires e 172.967 de prisioneiros. O número de reclusas aumentou a 89 dentro das cárceles de ocupación. O Club de Prisioneiros dixo que as autoridades de ocupación seguen intensificando os ataques contra as mulleres a través de campañas de arrestos sistemáticas e continuadas, xa que o número de reclusos aumentou novamente en case 90 despois da detención de 4 nenas ao amanecer do Club dixo nun comunicado emitido o martes que os presos inclúen a 3 nenos, 3 presos embarazadas e 19 detidos administrativos, ademais dos presos con cáncer, sinalando que a maioría están detidos na prisión e varios outros nos centros de investigación e detención. A ocupación pon en marcha unha amplia campaña de detencións entre a Ribeira Occidental e arresta 41 ciudadanos, incluídos estudantes universitarios e presos liberados. A Media Luna Roja leva a cabo unha nova evacuación de 33 pacientes na Franxa de Gaza
a través do cruce de Rafah. A gobernación de Jerusalén, unha escalada integral dos crimes da ocupación durante maio, 3 mártires e 7.244 colonizadores irromperon en Al-Aqsa e 84 demolicións en Bulldog. As forzas de ocupación israelí lanzaron ao amanecer dos martes unha amplia campaña de arrestos en varias provincias de Cisjordania que resultou no arresto de 41 cidadáns, incluídos 4 estudantes da Universidade de Birzeit e varios prisioneiros liberados durante incursións simultáneas que incluíron allanar docenas de casas, buscalas e manipular o seu contido. Pois podemos ver a brutalidade das detencións, vale? Xa non só a cara marcada da rapaza, a sangue na boca, vale? Senón tamén a pistola ao lado, vale? Como a quen para vir lume ou o que... A marcha para apoiar a Israel en Nova York se está convirtiendo nunha crisis política debido á participación de Smotrich. O Pentágono cerra a súa oficina de prensa aos periodistas, a clasifica como un área secreta. O Pentágono ha clasificado a oficina de prensa como un apego á información sensible, impedindo que os periodistas accedan a ela, polo que os escritores de cartas han tratado con material clasificado, porque os escritores de cartas han tratado con material clasificado. Os medios de comunicación que se han negado a firmar unha nova política en noticias restringidas, como New York Times e Fox News, han anunciado a retirada da súa acreditación do Pentágono, en medio das demandas que alegan que as disposicións da política violan a Constitución dos Estados Unidos. Pois isto é a administración Trump intentando meter man seguramente na prensa, vale? Na prensa estadounidense. O Pentágono designou o luns a súa oficina de prensa como un área secreta nunha medida que impide que os periodistas accedan a ela despois de que estiveran disponibles anteriormente para elos. Joel Valdez, portavoz interino do Pentágono, dixo que a oficina de prensa había sido reclasificada como unha instalación de información sensible, enfatizando que non hai nada controvertido na decisión, añadindo que a decisión se produxo porque os escritores de cartas rutinariamente se ocupan de material clasificado neste lugar, dicindo como resultado os periodistas xa non se lles permitirá ingresar á oficina. O Pentágono ha estado impoñendo restriccións aos periodistas desde que o presidente de Estados Unidos, Donald Trump, regresou ao poder o ano pasado. Efectivamente, vale, é un ataque outra vez á liberdade de expresión dos medios de comunicación. É unha barbaridade, vale? E podemos ver ese intento por parte de Donald Trump de facerse co control total desa separación de poderes, vale? O exército israelí anuncia a morte dun dos seus soldados cun avión non tripulado, lanzado por Hezbollah. Vale. Pois a verdade é que se Israel é unha película, o sea, se a vida é unha película, Israel é hoxe unha de zombies. Eu podo dicir o que é de verdade unha película de zombies ou unha serie de zombies, vale? Unha serie de zombies que non ten final. Estados Unidos valora desplegar con máis avións con capacidade nuclear en Europa. Os senadores republicanos queren máis respostas sobre o fondo de liquidación de 1,8 mil millóns mentras Trump considera o seu futuro. Como Trump ha utilizado a presidencia para beneficiarse a sí mismo e aos seus aliados. O Pentágono prohíbe a periodistas da súa oficina de prensa. Lawmakers in Washington returned from a 10-day recess to a Congress frozen by a standoff between Senate Republicans and the White House. GOP leaders were forced to scrap plans to fund immigration agencies after a Lawmakers in Washington returned from a 10-day recess to a Congress frozen by a standoff between Senate Republicans and the White House. GOP leaders were forced to scrap plans to fund immigration agencies after a Republican revolt over the Trump administration's anti-weaponization fund. The nearly $1.8 billion initiative funnels taxpayer money into a specialized program to compensate allies of President Trump who say they were wrongly targeted by the government. This includes some of the convicted rioters who stormed the Capitol on January 6, 2021. A judge temporarily blocked any payouts on Friday. The Trump administration said Monday it will comply with the court ruling. The program divided Republicans as critics say it rewards Trump loyalists under the guise of fighting government weaponization. The agreement to pause the plan comes after Republicans already abandoned $1 billion in security funding for the White House, including for Trump's new ballroom. The impasse over the anti-weaponization fund could be an inflection point as Republicans try to keep their majority in this year's elections and advance their agenda. But their Navy is gone, as I've said 1,000 times. Their Navy is gone. Their Air Force is gone. Everything's gone, and they're negotiating on fumes. But we'll see what happens. Maybe we have to go back and finish it. Maybe we don't. Right now, I mean, you can speak to Steve Witkoff and Jared. They're doing a good job. But right now, I think
It looks like they want to just make a deal. They have, I don't think they have a choice. They're just going back to the internet because they're getting clobbered. Their economy is in free fall. They have 250% inflation. Their money has no value. Their whole economic system is broken down. They thought they were going to outweight me. You know, we'll outweight him. He's got the midterms. I don't care about the midterms. Look what happened last night. That was the prelude to the midterms. People understand it. They know that, very simple, Iran cannot have a nuclear weapon. I'm doing that for the world. I'm not doing it just for us. And on Iran, would you be comfortable with Russia or China taking their stockpile of highly enriched uranium, and have they offered to do that? No, I wouldn't be comfortable. Vamos a ver cómo se desarrolla, ¿vale? Como Trump ha utilizado a presidencia para beneficiarse a sí mismo e aos seus aliados, vale? O presidente Donald Trump intentou crear un fondo de casi que podría ser canalizado aos seus partidarios como un medio para resolver unha demanda que presentou contra o seu propio goberno, incluso argumentando que renunciou a moito dinero para permitilo. Sin embargo, despois de provocar unha protesta no Congreso e nos tribunales, a Casa Blanca ha reconsiderado este fondo. O fondo, eso podría significar que a demanda e a posibilidade de que o presidente aínda poida cobrar podría estar de volta. Trump non ha sido tímido cerca de convertir a presidencia nunha fonte importante en beneficio persoal que involucra todo dende acordos de merchandising ata empresas criptográficas e eventos políticos oficiales de alto dólar nas súas propiedades. Cando o presidente preguntoulle sobre un posible autotrato, a Casa Blanca clarificou tales suxerencias como a mesma narrativa cansada que os demócratas han presionado contra o presidente Trump, a súa familia e a súa administración durante a década. O presidente Trump solo actúa no mellor interés público estadounidense, polo que lle reelixiron abrumadoramente para esta oficina. A pesar de anos de mentiras e acusacións falsas contra el, os seus negocios dos medios de comunicación falsos, dixo que o portavoz Anna Kelly en un comunicado. Non hai conflito. Aquí algunhas formas clave en que Trump ha cosechado recompensas para el e os seus fillos e aliados nun segundo mandato. 2 puntos. Demandar o seu goberno e acordo favoreceron a súa familia. O ano pasado, o presidente presentou un reclamo en busca de 230 millóns de compensacións do Departamento de Xustiza por unha búsqueda do FBI en Florida como parte dunha investigación sobre se tomou registros clasificados da Casa Blanca. En enero deste ano, Trump seus 2 fillos maiores e o negocio da familia, a organización Trump presentaron unha demanda contra a IRS no Departamento do Tesouro despois de que un excontratista do RSS filtrou ilegalmente as declaracións de impostos de Trump. Nun intento de resolver esos casos, o goberno de Trump acordou que se distribúen a persoas que creen que foron blanco de administracións anteriores por seren suiciadas con fines políticos, incluídos a partidarios de Trump encarcelados por atacada política, mentras despois do retroceso de incluso algúns republicanos do Congreso, o Departamento de Xustiza agora di que cumplirá cun fallo que bloquea temporalmente o fondo. Pero hubo menos clamor sobre outra parte do acordo que permite ao goberno abandonar as de Trump e os seus familiares. Por separado, a Forza Aérea acordou comprar drones interceptores de Powerus, unha compañía de sede Florida vinculada á DI ProPublica, informou que a intención directa da Casa Blanca precedeu o Pentágono acordando 620 millóns Vulcan Elements e startup de Carolina del Norte vinculada a Donald Trump Jr. O portavoz da organización Trump, Kimberly Benza, negou calquer conflito ético entre a Casa Blanca e o negocio familiar. A organización Trump opera completamente separada da presidencia e cumpre plenamente con todas as leis éticas e conflitos de intereses, dixo Benza nun comunicado. En canto a Powerus, Benza dixo que Eric Trump era un inversor pasivo nun vehículo que, entre moitos outros, ten un interés na compañía, pero estuvo involucrado
na súa toma de decisións ou xestión. Operar nos mercados financeiros pode axudar a moverse. Trump ha negociado accións e bonos de maneira sen precedentes por un presidente estadounidense en función. As presentacións da Oficina Ética do Goberno mostran que Trump realizou máis de 3.600 operacións de acción solo no primer trimestre de 2026, transaccións que superan os 100 millóns en valor. Moitos deses intercambios involucraron compras consideradas de accións de tecnoloxías gigantes da inteligencia artificial como Nvidia, Dell, Oracle e Palantir antes de que a administración Trump tomara medidas políticas favorecendo esas empresas. Revolucións similares o ano pasado mostran que Trump comprou máis de 300 millóns de bonos emitidos por compañías Estados Unidos e municipios, incluso cando repetidamente presionou a Reserva Federal para que lle baixara as tasas de interés, unha medida que podría axudar a aumentar o valor das súas empresas criptográficas. A familia de Trump ha obtido grandes ganancias no sector criptográfico dende que foi reelexido. O impulsor clave ha sido a moneda de meme Trump anunciada o día antes de que Trump asumira o cargo. Uns 220 dos principais inversores foron invitados a unha posterior recepción privada co presidente. A familia de Trump tamén ten unha participación de control en World Liberty Financial, unha firma de criptografía cofundada co enviado especial da presidencia e dirixida polo seu fillo Zach. Ten a súa propia stablecoin, United States Dollar One, e recibiu un gran impulso cando, xusto antes de que Trump asumira o cargo, un fondo de inversión vinculado aos Emiratos Árabes Unidos comprou unha gran participación nel. Unha firma de inversión que respalda polo Estado de Abu Dhabi, MGX, posteriormente se comprometeu a usar 2.000 millóns de United States Dollars para comprar participación en Binance e intercambiou as criptomonedas máis grandes do mundo. E o intercambio de criptomonedas máis grande do mundo, unha medida que reforzou aínda máis o World Liberty Fund. Bueno, podemos estar mirando que esta xente xa fai unha serie de transaccións no que xa estamos falando de miles de millóns de dólares, vale? Non se moven, por lo tanto, pois xa chegados a ese punto, podemos ver un tráfico de influencias, podemos ver movimentos que obviamente apuntan a que sí que hai por detrás moitísimo conflito de interés, vale? En todas as políticas que fan, en moitas transaccións, etcétera, etcétera. A noticia está aquí e obviamente plantexan un montón de cambios, o sea, de noticias. Pois o artigo está aquí, vale? Para quen queira vades a Associated Press e o tendes aquí. A verdade é que é unha barbaridade, pois todo isto, vale? O Pentágono exclúe, vale, dicindo que se ha convertido nun espazo clasificado. Nada, un intento máis por controlar a liberdade de prensa, vale? Controlasen a liberdade de prensa, pois obviamente non podría haber este tipo de noticias que acabamos de ler, vale? A medida que Rusia non logra alcanzar os objetivos da guerra de Ucrania, Putin necesita unha saída. Bueno, é moi importante. Obviamente dentro dos Estados Unidos están moi influenciados co tema de Rusia e non van, xa miramos varias veces intentos de intentar diagnosticar, vale, a situación, bueno, por parte do New York Times, vale, non daban no claro. Detido por agredir sexualmente durante décadas a mulleres da súa familia cando eran nenas, as súas irmás, filla e netas, coa violencia sexual oculta como secreto familiar por moitos anos. Algúns feitos poden prescribir, non debería ser así. Que barbaridade, a súa filla, a súa neta, as súas irmáns. Investigan unha agresión sexual a unha nena de 4 anos no baño dun colexio de Marbella por parte dun alumno de primaria. Policía e educación piden protexer as identidades dos... Ha sido condenado agora por agredir, ameazar e causar danos a muller a que 2 días máis tarde asesinaría, cunha orden de alonsamento xa en vigor. Cando teñan un rato xa se eso ven como protexer as víctimas de maltrato, pero sin prisa, Bueno, pois este tuit fai un pouco referencia ao que nos comentábamos, vale? Buscar unha forma de protexer as víctimas dende que dá a primeira denuncia, vale? Que o tipo pase pois a estar vigilado, etcétera, etcétera, vale? Tomar unha serie de medidas, pois dende que se presenta a denuncia, pois a que sexa a facerlle un seguimento, un estudio á persoa, comportamento, etcétera, etcétera, precisamente para verificar hasta onde é capaz de chegar, vale? Unha queixa por malos olores destapa un local con esclavas sexuales en Barcelona. 3 mulleres, ademais de ser vítimas de prostitución, malvivían
nun baixo sen ventana. Segue en busca e captura o home que disparou contra a vivenda da súa exparella en Alcalá de Guadalajara. O exmarido de Tulia condenado a 1 ano e 10 meses de prisión por agredir 2 días antes do feminicidio. O home, sobre o que xa había orden de lanzamento, a agrediu, a amenazou e causou destrozos no seu domicilio con martillo. Todo elo con evidencia a falta de protección efectiva a víctima antes de ser asesinado. O feminicidio de Agostina Vega, un adolescente de 14 anos, acude a Argentina días antes da manifestación. Unha menos que se convoca cada 3 de xunio, un movimento iniciado en 2015 tras o hallazgo do corpo de outra nena da mesma idade, Caria Pérez. En estos 11 anos, unha muller foi asesinada cada 30 horas no país. Un de cada 5 persoas sufriu violencia sexual na infancia, unha de cada 5. O xuizo desta semana por agresión sexual continúa a unha llastra e unha nena de 11 anos forma parte de unha realidade moitas veces. Eso é verdade, vale? O sea, algo que estamos a mirar ao mirar a todas estas noticias, vale, diarias nesta página, neste perfil, é que o que ven sendo a violación de menores por parte de homes adultos é casi sistemático, casi todos os días hai algunha noticia referente a este tema, vale? Por lo tanto, parece ser que lonxe de ser casos aislados hai moitísimos homes que son capaces de chegar a cabo, de levar a cabo este tipo de conductas, polo que fai moito máis importante tamén empezar a tomar medidas de prevención das nenas neste tema. Detidos por agresión sexual a unha muller nas festas da primavera de San Claudio en Oviedo. Por suposto, reforza moito máis esa creación, vale, dun espazo nos centros educativos xa dende temprana idade para saber identificar esas violencias, porque hai moitas víctimas que son víctimas, o sea, que son víctimas desto e que obviamente non teñen forma de explicalo e que non saben identificalo. Por eso, educalas, poñer na súa disposición todo este tipo de información para que sepan identificar que están sendo víctimas de todo isto e que non é legal e que poden denunciar o seu agresor é crucial, vale? Para poder evitalo e, por suposto, dar con todas estas persoas que están levando a cabo en secreto, ainda por riba, pois todo isto, vale? O Supremo rechaza revisar a condea a un caseiro por violar a súa inquilina en Guía de Isora, en Tenerife. O violador é reincidente. Habría sido condeado con anterioridade en 2 casos por delitos similares. Condeado por agredir sexualmente a súa exparella atacándoa no domicilio dela, a donde o agresor había acudido co pretexto de recoller as súas cousas. As cámaras de seguridade da vivenda han sido claves para as probas. Condeado a 12 anos de prisión por agresión sexual continuada a unha nena de 13 en Segovia, a que enganou con perfils falsos en Instagram e TikTok. Pero que vemos 12 anos, sinceramente 12 anos, por estar enganando, violando a unha nena de 13 anos é unha barbaridade. É que é moi pouco. É que isto non pode ser que esta persoa precisamente de aí o da marca, vale? Porque despois esta nena vai estar de por vida marcada, vale? Precisamente por haber sufrido, por haber sido víctima destas violacións, pero que xa non só é ser víctima que vai estar de por vida marcada, senón que despois de 12 anos o tipo vai sair libre. Por eso o da marca, vale? O da marca é moi importante porque pode haber futuras víctimas. Porque vamos a ver que seguramente cando saia da cárcel, pois volva a salir, volva a ter... se é capaz de facer isto, pois cunha nena a través de Instagram, imaginémonos, pois se o día de mañán colle parella, é capaz de facerlo pois a súa parella ou a filla da súa parella, vale? E obviamente pois a súa parella e a filla da súa parella igual non saben con que tipo de persoa están dando, vale? Precisamente de aí, pois o que a proposta que levamos a cabo, vale? O dereito ao aborto en primeira liña de lume. É un informe sobre América Latina revela a criminalización das mulleres dentro do sistema de saúde con condenas penais, incluso en abortos espontáneos en España, acceso ao dereito é dispar. Vale, estos son, miramos, son juzgados de violencia contra a muller en curso express de 15 días para decidir sobre a vida das mulleres e infancia. Un curso express de 15 días para decidir sobre a vida de mulleres e infancia. A violencia machista segue tratándose como concurso de apenas 2 semanas, o que non ocurre con outras especialidades. Detido un home en Torrent, Valencia, por golpear e amenazar a súa parella mentre estaba embarazada e tras nacer o bebé.
embarazo e maternidade son aproveitadas como situacións de vulnerabilidade polas agresoras. Bueno, pois non deixa ninguén indiferente, vale? Outro día máis no que podemos ver unha serie de noticias que son unha barbaridade, que non teñen cabida nunha sociedade intelixente, non teñen cabida nunha sociedade culta, vale? Isto é violencia pura e dura, e isto é o contrario, vale? A inteligencia, unha sociedade intelectual, unha consciencia colectiva, etc, etc, vale? Hai xente que leva facendo isto toda a vida, e precisamente é moi importante saber identificalo, vale? Un método disuasorio precisamente para esta xente é que poidan estar marcados de por vida por isto que están facendo, vale? E ser reconocidos públicamente. E nada, vamos a deixar aquí por hoxe. Creo que me quedou un capítulo extremadamente largo, pero é que hai demasiadas cousas, vale? O sea, no día a día nos podemos dar conta de que estamos vivindo nunha sociedade que non está comprendendo del todo no sitio no que está vivindo, vale? Non só non está comprendendo del todo o sitio no que está vivindo, senón que dá por feito cousas que non son reais, vale? Se deixan enganar, non pensan por eles mismos, non fan caso pois as persoas que sí que de verdade miran polo seu propio bienestar, vale? E siguen facendo caso pois as persoas e siguen dándolle pois confianza a persoas que levan pois destruindo o noso modelo de vida, a nosa vida, pero xa non só a nosa, senón a dos nosos fillos, a das nosas parellas, a das xeneracións e xeneracións, precisamente esclavizándoos ao servicio pois de empresarios, vale? De empresarios capitalistas despiadados que non teñen absolutamente ningún tipo de consciencia nin de empatía coa clase obreira, vale? E nada, vamos a deixalo aquí e reflexionar como sempre, vale? Intentar impartir a máxima educación en violencia de xénero ás nenas, ás mulleres, precisamente para que sepan identificar as violencias das que están sendo víctimas e poder actuar canto antes contra elas, vale? Non darlle pé e non deixar. Saber identificalas a tempo tamén é saber cortar a tempo unha relación que despois pode ser moi tóxica, vale? No que a muller pois vai ser moitísimo máis difícil poder desprenderse dela. E a min isto pareceme moi importante, vale? E nada, vamos a deixalo aquí, sinceramente. Vamos a deixalo aquí e mañán seguimos, vale? Que pasedes un bo día e, por suposto, pois involucrarvos neste tipo de violencias, vale? Podemos ver que todo o que fagamos para intentar eliminar todo este tipo de violencias é moi pouco, vale? Vémonos mañán.